Enma, veciña de Marín e filla de Nieves Martínez, represaliada no 1936. En el 36, pues bueno, empezaron, una de las primeras cosas que intentaron fue fusilar a mi abuelo. Mi abuelo tenía una hermana trabajando de criada en una casa muy principal de Marín y eso pues le salvó, pero a sus hijas, o sea, fueron un día a casa a buscar camisas azules y, como no encontraron ninguna, pues se llevaron a sus hijas y las raparon. Nieves ten agora 103 anos e a súa familia animouse a entregar a fotografía deste recordo para que pase a memoria colectiva. Mi madre, que siempre fue muy presumida y muy coqueta, pues aquello le cogió con 16 años y entonces en mi casa mi abuela la mandó fuera a ella y a su hermana un poco para que en el pueblo no fuera un escarnio el verlas, ¿no?, sin pelo. Y cuando le volvió a crecer el pelo, ella lo primerito que hizo fue ir al fotógrafo que le sacaran una foto. O caso de Enma é un exemplo do que busca o Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra co seu novo programa, Cae de Caixón. Documentos que estean actualmente en mans de particulares, pero que podan ser de interese para a poboación pola súa relación co golpe de Estado do 36 ou o tempo inmediatamente anterior ao golpe e incluso na época da represión. Trátase, en definitiva, que deste material saia do ámbito privado para chegar á memoria á sociedade en xeral e, nomeadamente, a xente investigadora. A cesión será tan só durante un tempo. Os orixinais serán devoltos aos seus propietarios despois de ser digitalizados e catalogados por parte do persoal do Departamento de Patrimonio. É certo que este tipo de fotografías familiares, polas súas connotacións moitas veces con moito dolor, pois deben ser tratadas con moito respeto e con moita dignidade. Todos os que queiran achegar o seu material poden contactar co departamento a través do correo electrónico memoriahistórica@depo.gal.